Multitudinario enterro da sanidade pública no Hospital do Barbanza. A Plataforma en Defensa da Sanidade continúa así coas súas protestas polo incremento das listas de agarda. Que tal, saúdos? A Xunta abordará en Sanxenxo un novo proxecto de interese autonómico para impulsar en Vilalonga a construción de 350 vivendas, a maioría protexidas. A conselleira de Vivenda e o alcalde asinaron este martes a concesión dun préstamo do Fondo de Cooperación da Xunta por un importe de 3,5 millóns de euros, cantidade que lle permitirá ao concello adquirir os terreos, a maioría propiedade da Sareb, para cederlle logo ao goberno galego para construir esas vivendas. A Confraría da Pobra atravesa o peor momento dos seus 102 anos de historia. A caída de ingresos derivada da perda de productividade dos bancos ten a entidade ao borde do peche. Para evitar a súa desaparición, presentaron un plan de auxilio social. O enoturismo como oportunidade para o desenvolvemento do Salnés. Este martes organizouse en Vilanova unha xornada que serviu de punto de encontro e colaboración entre axentes clave do territorio para analizar o presente e o futuro do sector. Foi última os preparativos para unha nova edición do Día de Colón. Será o 8 e 9 de maio cunha fin de semana dirixida a divulgar a tese do Colón galego, enchendo con barro de ambientación e todo tipo de actividades. A apertura da festa correrá a cargo de Mundo Honores, veciño de San Salvador, recoñecendo a súa implicación dende os inicios do evento. E uns 360 rapaces de entre 6 e 12 anos participarán este sábado en Ribadumia na segunda regata da Liga Provincial que organiza o Club Náutico O Muiño. A proba reunirá 21 clubs de Pontevedra na contorna da Ponte de Barrantes. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. E antes de nada, a Garda Civil e a Policía Local de Sanxenxo investigan a morte dunha muller horas despois de aparecer semi-inconsciente na rúa Areal, en Portonovo. A vítima tiña 54 anos e foi localizada aínda con vida a primeira hora deste martes. Acabou falecendo pouco despois no Centro de Saúde de Baltar. A muller estaba na rúa nun charco de sangue, ademais de feridas na cabeza, presentaba lesións noutras partes do corpo. Polo de agora, todas as hipóteses continúan abertas. E unha conductora resultou ferida este martes nun accidente de circulación na Pobra. O sinistro tiña lugar ao redor das 9 da mañá na estrada autonómica AC302 á altura do Parque Empresarial da Tomada. Por causas descoñecidas, o seu vehículo saíuse da vía e acabou colidindo contra un dos noiros desa estrada, dando varias voltas de campá e acabando atravesado no medio da vía. Por fortuna, a conductora e única ocupante do turismo non sufriu danos graves, aínda que por precaución foi trasladada en ambulancia ata o Hospital do Barbanza para a súa avaliación. Ao quedar o coche atravesado na estrada, foi necesario regular a circulación nese tramo, mentres non se procedeu á retirada do vehículo. Ata o lugar desprazáronse varios equipos de emerxencias, entre os que se atopaban Policía Local e Protección Civil da Pobra, Garda Civil de Tráfico e tamén unha dotación do Parque de Bombeiros Comarcal de Boiro. Máis dun cento de persoas participou no enterro da sanidade pública celebrado este martes no Hospital do Barbanza. Trátase dun acto simbólico enmarcado no peche que, dende hai 6 días, mantén a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública para denunciar o incremento das listas de espera. Tras 6 días de encerro e máis de 2 anos esperando a ser recibidos pola xerencia da área sanitaria, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza decidiu intensificar as protestas. Este enterro simbólico congregou a máis dun cento de persoas no hospital para denunciar a morte do sistema sanitario público, con listas de espera que en algunhas áreas acumulan meses ou mesmo anos de retraso. Seguimos co peche porque levamos non 6 días, senón 2 anos esperando resposta das autoridades sanitarias.
a unha petición que lle fixemos de reunírense con nós para falar das listas de espera, que creo que calquera de vos sabe perfectamente que aínda que as que fan públicas, que non consideran para nada as segundas citas como listas de espera, son máis baixas, a realidade que vemos na pantalla do noso móvil cada día é que hai listas de espera de 1 ano, de 2 anos, de 6 meses, para cousas que afectan gravemente a nosa saúde. Claro, ao mellor para unha urxencia vital non, pero para cousas que afectan e que te deterioran moitísimo, sí hai esas listas de espera. Só pedimos falar, non pedimos que nos lo solucionen de inmediato, non pedimos maxia, pedimos falar. Entonces, o que están demostrando é que a súa capacidade de diálogo é entre 0 e -1. Tan só piden ser escoitados tanto polo xerente da área sanitaria como polo director do Hospital Comarcal para abordar a actual situación das consultas con especialistas, especialmente no que respecta a segundas citas e revisións. Mentres non o teñan resposta, seguirán co peche no hospital, agradecendo ademais o gran apoio cidadá ante esta protesta, posto que lembran a sanidade é de todos. A resposta da ciudadanía é moi boa, tivemos moitísimo apoio desde o primeiro día, xente que se sumou, incluso xente que non pertence á plataforma en ningún momento, sumouse ao peche, viñeron facer quendas, valorámola moi positivamente. Imos seguir, señor xerente, señor conselleiro, señor director, xa sabe onde nos ten, estamos aquí no noso hospital, porque é noso de todas e todos nós, esperando pola vosa resposta. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. E imos con outra das novas destacadas desta xornada. A Confraría da Pobra atravesa o peor momento dos seus 102 anos de historia. A caída de ingresos derivada da perda de productividade dos bancos ten a entidade ao borde do peche. Para evitar a súa desaparición, presentaron un plan de auxilio social que inclúe dende campañas de crowdfunding e actividades para a recadación de fondos ata colaboracións con grandes empresas da zona. Os ingresos da Confraría da Pobra levan en caída libre unha década, agravándose especialmente dende o ano 2023. As riadas dese ano supuxeron o comezo da perda progresiva da produtividade dos bancos, que a día de hoxe apenas albergan marisco que permita manter a viabilidade da entidade. Hoxe, esta cooperativa de persoas autónomas do mar non ten ingresos suficientes para cubrir o que custa manter a persiana levantada. A realidade é tan dura como sinxela. Os gastos asfixian os ingresos. Manter as nóminas dos nosos traballadores, o furgón para o transporte, a electricidade, o mantemento, o que son en xeral os gastos do diario desta entidade, exixe un esforzo económico moi grande que non somos capaces de superar. As vendas actuais de marisco son tan mínimas que non poden cubrir estes gastos. A caída das vendas, principal sustento económico da entidade, súmase á proliferación masiva do furtivismo. Nestes momentos temos máis furtivos que fai uns cuantos anos, porque a pouca fijación, e que xa nos veñen á cría, a pouca fijación de cría que temos, nos la están arrasando. Malia que a Confraría traballa na rexeneración dos bancos e comezou a ver resultados nunha zona concreta onde está a fixar a meixa xapónica, trátase dunha solución a medio prazo. Non chegaría tempo para evitar o peche da entidade, polo que poñerán en marcha un plan de medidas urxentes que lles permitan recadar fondos para facer fronte aos gastos diarios e manter o cadro de persoal composto na actualidade por 7 traballadores, 4 deles en ERTE. Estamos a reunirnos con grandes empresas da comarca e co noso concello para buscar alianzas. Imos organizar campañas benéficas, eventos culturais e estamos deseñando un proxecto de crowdfunding para que a calquera que queira axudar poida facelo. Estamos abertos a calquer tipo de mecendazgo ou colaboración. Incluso imos introducirnos nas redes sociales.
Ali podedes enterarvos de cada paso que imos dar. Piden ademais medidas concretas á Xunta para frear a mortalidade do marisco na Ría da Arousa, en lugar de destinar máis de 20 millóns de euros a axudas compensatorias para os mariscadores a pé. A agrupación da Pobra votou maioritariamente non acollerse a este cese de actividade proposto pola Administración, xa que prescindir das vendas implicaría o seu peche definitivo. A xente clara, conocedora do tema, entonces decideu non acollerse a ningún tipo de axuda e pedimos, por favor, que nos deixen seguir traballando, que non nos cerren os bancos, porque se nos cerran os bancos, detrás do peche vai a entidade. E esos cartos que se invirtan en semilla e en poder recuperar o noso traballo. Eu non quero vivir de axudas, quero vivir do meu traballo. A Xunta abordará en Sanxenxo un novo proxecto de interese autonómico para impulsar en Vilalonga a construción de 350 vivendas, a maioría protexidas. A conselleira de Vivenda e o alcalde asinaron este martes a concesión dun préstamo do Fondo de Cooperación da Xunta por un importe de 3,5 millóns de euros, cantidade que lle permitirá ao Concello adquirir os terreos, a maioría propiedade da Sareb, para cederlle logo ao Goberno galego. A Xunta e o Concello de Sanxenxo puxeron sobre a mesa o primeiro paso para o impulso de máis vivenda pública no municipio. Este martes, a conselleira de Infraestructuras e o alcalde asinaron a concesión dun préstamo do Fondo de Cooperación da Xunta por un importe de 3,5 millóns de euros, co que o Concello procederá á compra duns terreos en Vilalonga. Ter un só, ahora mismo, aí, onde se van a poder facer máis de 300 vivendas para a xente que o necesita, é de agradecer, conselleira. Quero te felicitar non solamente polo que estás facendo de cara a Sanxenxo, que é a miña obligación de dicirche, darte as gracias, senón que estás facendo en Galicia. Con este préstamo sen xuros, o Concello mercará 80.000 metros cadrados en Vilalonga, que na súa maior parte son propiedade da Sareb. Logo cederá a súa titularidade á Xunta para que o Goberno galego tramite o novo proxecto de interese autonómico. Unha boa nova este préstamo que acabamos de asinar, un paso adiante para seguir construindo vivenda protexida. Tan pronto sexa cedido polo Concello, licitaremos, aprobaremos en Consello da Xunta ese interese autonómico, ese PIA, e que comenzaremos os trámites para a súa tramitación para esas futuras e cercanas 350 vivendas. A previsión é que ese PIA quede aprobado este mesmo ano co obxectivo de que en 2028 este en marcha a urbanización e edificación. Estas parcelas serán concursadas para que promotores e cooperativistas construan vivenda protexida. É certo que unha porcentaxe quedarase para a Xunta de Galicia, para a vivenda de promoción pública, un 20%, 80% previsiblemente será vivenda protexida, e dese 80% de vivenda protexida, un 20% será para que a Xunta de Galicia construa vivenda de promoción pública. A conselleira e o alcalde destacaron tamén a colaboración en materia de vivenda despois dos acordos acadados para a cesión de solos en Noalla e Sanxenxo para a construción de vivenda pública. Comenzamos co tema de posta a disposición con un solo en Noalla para facer 25 vivendas, que creo que termina mañán o prazo para as empresas que se presentan para esas primeiras 25 vivendas. Estamos tramitando neste momentos outro só, que é o solar de Rocafort, que se está tramitando para facer vivendas en aluguer nese solo, pois a 100 metros da praia de Silgar. En Noalla construiránse 25 vivendas de promoción pública, mentres que na parcela da Rúa das Cunchas a previsión é construir 40 vivendas que se destinarán ao alugueiro a menores de 36 anos. A conselleira de Vivenda tamén se referiu ao proxecto da Xunta de construir 2.000 novas vivendas entre a Parda e o Marco en Pontevedra, onde dúcias de veciños están en pé de guerra polas expropiacións previstas na zona. María Martínez Allegue asegura que todos os afectados recibirán compensacións. Apuntou que, no caso de que perdan a casa, terán opción de acceder a unha vivenda de sustitución. A estes veciños, por suposto, garantiremos esa vivenda de reemplazo, se así o desexan, tanto nun residencial colectivo como nunha vivenda unifamiliar. Estamos urbanizaremos un ámbito expresamente para estas vivendas de realoxo. Se así o desexan, a Xunta de Galicia construirá tamén esa vivenda unifamiliar. Por canto, os que sexan titulares catastrales que non teñan vivenda tamén saben que teñen esa fase de expropiación que daremos a coñecer. Agora non estamos na fase inicial de expropiación, aínda non se iniciou o procedimento de expropiación, polo tanto, tranquilidade, por suposto, contactaremos con todos os veciños.
E seguimos en Pontevedra, o 11 de maio é a data fixada pro inicio das obras de renaturalización e destape do río dos Gafos. Está previsto que neses días a empresa comece a executar os traballos sobre o terreo. Unha intervención que arrancará na rúa Alcalde Evia coa instalación dos novos colectores de augas fora do leito do río. Polo momento, as obras non afectan a actividade dos centros educativos da contorna de Campolongo. Sería 11 de maio comenzar as obras. Ben, por onde van empezar as obras? Pois por poñer os colectores de residuais novos por fora do cauce. Por aí van a empezar. Pois estas obras son moi complexas, son tan complexas como que prácticamente non houve nunca ningunha en todo o Estado. En Europa había que buscalas con lupa. Son moi complexas. Entón, o plan de obra habrá un orientativo para empezar e despois, según que vai aparecendo, pois habrá que irlo axustando, non? E o Concello de Ribeira concorrerá ao Fondo de Cooperación da Xunta para a Conservación do Patrimonio co proxecto de musealización da nave anexa de Cerqueira. Solicitará algo máis de 700.000 euros a devolver en 8 anos e sen xuros. A Corporación Municipal de Ribeira acordou a solicitude dun préstamo sen intereses ao Fondo de Cooperación da Xunta para a Rehabilitación do Patrimonio, que permitirá cofinanciar a parte municipal para desenvolver a edil. Serán máis de 700.000 euros destinados á musealización da nave anexa de Cerqueira. Un bo xeito de cofinanciar esta edil, de poder dixerila ano a ano, paso a paso, e que, polo tanto, pois isto nos vai a permitir facer fronte pois a unha das primeiras partes tamén de poñer en marcha a Cerqueira, como esa edificación anexa na que temos que facer unha musealización tamén que ten que ver pois con conseguir adaptar o uso industrial que tiña a Cerqueira inicialmente co uso pois público, visitable para a veciñanza, polo que hai que cumprir tamén pois esa normativa de accesibilidade, esa comunicación entre a nave central e a parte anexa. Se ben, os grupos da oposición manifestaron o seu acordo coa necesidade de contar con fondos para executar esta actuación, botan de menos unha memoria máis detallada do proxecto. Lo que se nos ha facilitado, como se pone aquí como memoria de actuación, ha sido un simple presupuesto en el cual aparece una cantidad, curiosamente, que pone la empresa muy redonda, de 500.000 euros, son luego después añadidos impuestos y semejantes suplementos. Na memoria que ten vostede na página 55 solo se remite a unha folla, solo exclusivamente o desglose do presupuesto. Que espero que estes proxectos, como a musealización de Cerqueira, a rehabilitación de todo este barrio, pois tamén conte coa participación necesaria non só dos grupos da Corporación Municipal, que é importante, senón tamén que o tecido social e cultural deste barrio que tamén poida facer achegas, porque creo que é importante para definir os futuros usos desa instalación. A concelleira de Facenda aclarou que se trata dunha memoria preliminar, posto que o proxecto está aínda en fase de redacción. Unha vez concluído o proxecto de execución, facilitarase a información desglosada de cada partida. Saben que temos que ter un documento no que soportar para presentar esa memoria. É un proxecto básico. Son unhas cifras, digamos que estimativas, fai aquí un pouco unha memoria do que en líneas xerais se pretende, pero evidentemente non recolle todo o detalle nin toda a minuciosidade que ten que recoller. A concesión deste préstamo permitirá ao Concello un importante aforro non ter que asumir os xuros que poderían superar os 120.000 euros. E a permitir un aforro importante, como antes dixo a alcaldesa, de 123.000 euros que creemos que non debemos deixar pasar esta ocasión. Finalmente o acordo saiu adiante con 20 votos a favor e a abstención do edil non adscrito Juan Luis Furones. A Asociación de Empresarios de Ribeira pide á Xunta que retome as obras da variante de circulación. O primeiro treito xa foi executado e posto en servizo, polo que dende a patronal piden que se axilicen os procedementos para continuar coa actuación que dotará a Ribeira dunha infraestructura moi necesaria para mellorar a mobilidade e evitar o tráfico pesado polo centro urbano. Lembran dende a entidade que os responsables autonómicos, dende a Conselleira de Infraestructuras ata o propio presidente da Xunta, comprometeronse en diversas xuntanzas a retomar e finalizar o proxecto, pero cal ofrecen a máxima colaboración. A volta da publicidade, entre outros asuntos, imos falar do xantar dos maiores de Ribeira, porque en cuestión de horas esgotáronse todas as entradas.
Pois aquí seguimos nas novas, en Canal Rías Baixas. Pontevedra impuxo 16 denuncias no que levamos de 2026 pola non separación de residuos. Son as primeiras que se rexistran na cidade por este incumprimento. Dende o goberno local explican que se dirixiron os casos máis flagrantes. De feito, considéranse graves, polo que a multa económica que levan aparellada oscila entre os 750 e os 1.500 euros. En canto aos sancionados, hai dende restaurantes e empresas de construción a centros médicos e veterinarios e mesmo unha persoa particular. A Policía Local de Pontevedra intensifica a vixilancia sobre as prácticas de xestión de residuos. Entre o 1 de xaneiro e o 22 de abril tramitáronse 16 denuncias, todas dirixidas a sancionar incumprimentos flagrantes. Deixar fora dos contenedores 7, non separar, entendido como botar, o sea, esos casos graves son 8, e non limpar a terraza 1. A maioría destas denuncias están consideradas como graves, polo que os seus autores enfrontanse a multas económicas de entre 751 e 1.500 euros. Hoxe Mosquera puxo varios exemplos das actitudes sancionadas. Botar entullos de obra nun contedor de biorresiduos, ou de papel ou de vidro. Coller un que se detectou, por exemplo, pois uns capachos de vidro botados todos no marrón de biorresiduos. Entre os sectores afectados hai restaurantes, centros médicos e hospitais, clínicas veterinarias, empresas de construción, un bazar ou un particular que deixou varias bolsas no chan o carón dos colectores, negándose a recollelas. A mensaxe que quero dar é que vayan cumplindo, non hai ningún ánimo de sancionador e nada disso, senón que vayan cumplindo e teñan en conta que pouco a pouco os casos, empezando polos casos máis cantosos, máis graves, máis aparatosos, si se vai a sancionar, si se está inspeccionando e si se vai a sancionar. O tempo, o Concello iniciou unha importante asistencia técnica centrada na información bidireccional cos grandes produtores de residuos da cidade. Esta iniciativa ten un obxectivo anual de entre 800 e 1.000 inspeccións e xa realizou con éxito máis de 70 visitas. A intención é recabar datos concretos e asesorar os responsables sobre a xestión dos seus residuos. O enoturismo como oportunidade pro desenvolvemento do Salnés foi o título da xornada que acolleu este martes o Pazo de Vista Real en Vilanova. Organizada polo Polo de Emprendemento Vilanovés, a cita exerceu como un momento de encontro e colaboración entre axentes clave do territorio para analizar o presente e o futuro do sector. Tamén tiveron a oportunidade de compartir experiencias e identificar novas oportunidades co obxectivo de impulsar un desenvolvemento máis innovador, sustentable e conectado coas necesidades actuais. Nesta xornada participaron representantes da Deputación de Pontevedra, da Ruta do Viño Rías Baixas, das adegas Gran Bazán e Bionta, do sector hoteleiro e do clúster de turismo de Galicia. Con 155.000 visitantes reales a bodegas, ¿no? Estamos creciendo entre un 7 y un 8% cada año, con lo cual los datos son muy positivos. Y esto es gracias no a la ruta, sino a todas esas empresas privadas que hoy me acompañan, que han creído en el enoturismo como una línea de negocio, como una no solo vender vidrio, sino que enseñar a abrir sus puertas de sus bodegas, de sus establecimientos, de sus alojamientos y creer que el enoturismo combina con todo, ¿no? Crear esas sinergias entre, que hablaba Arantxa, tan importantes entre alojamientos, restaurantes y bodegas. El Turismo Rías Baixas tiene claro lo que supone el enoturismo en la provincia de Pontevedra y en este caso pues en la comarca del Salnés, lo explicaba muy bien ella. Para nosotros pues lógicamente es un recurso, un producto de los más importantes, no solo para nosotros desde el punto de vista de la administración pública, sino también desde el punto de vista de la percepción de todos los agentes que intervienen en el desarrollo turístico y también de la percepción del cliente. Está funcionando muy bien, pero se ve más como algo complementario, algo que bueno, una vez que la gente está aquí lo aprovecha tal, mucha gente viene también tal, claro, pero no como un producto que lo es, pero seguramente tendríamos que trabajar más en esa estructura de producto, de estar empaquetado a la hora de venderlo y de ofrecerlo. Que cada vez pues, el turista, sobre todo en el turismo, pues busca
reservar pues, más concretamente, más estructurado, más rápido, de una forma más accesible. Entonces creo que un poco por ahí es donde deberemos de trabajar y mejorar, ¿no? A Pobra presentou este martes a programación cultural deseñada pro mes de maio coincidindo coa conmemoración das letras galegas. Nela recóllese un amplo abano de actividades dirixidas a todo tipo de públicos, dende pequenos a maiores, e que englobarán diferentes eidos artísticos como é o caso da música, a danza ou o teatro. A Concellería de Cultura da Pobra, que dirixe Patricia Lojo, presentou esta mañá a programación deseñada dende o seu departamento para este mes de maio, no que se conmemora tamén o Día das Letras Galegas. No cartel conflúen actividades do máis variado, dirixidas a todo tipo de públicos. Temos un abanico de posibilidades, exposicións, libros, teatro, bailes, eu creo que non roteiros, eu creo que traballouse ben, sobre todo tamén o equipo técnico do Concello, tanto Antonio como Sara como Fita, que eles tamén estiveron aí traballando nesta axenda tan completa que hoxe temos aquí. Para levar adiante esta variada programación, o Concello botará man tamén da colaboración de distintas entidades e agrupacións locais, como é o caso do Museo Valle Inclán, a Asociación de Amas de Casa e a Asociación Arrancadeira, que o día 2 de maio ofrecerá o seu espectáculo Bailando as Flores, a Festa dos Maios. Celebramos o 1º de maio porque é o mes dos maios, das flores, entonces facemos unhas figuras con distintos tipos de flores que hai polo campo, sacámolas ese día tamén con nós e fan o paseo con nós tocando. Unha das actividades principais desenvolverase o propio 17 de maio, Día das Letras Galegas, e consistirá nun roteiro guiado polas rúas que lembran os escritores galegos homenaxeados nesta data tan significativa para as nosas letras. Será un roteiro basicamente urbano, nos quedarán fora de circuito porque é temporalmente imposible. Rúas de autores como Manuel Murguía ou Dieste son importantes, pero nos vamos a concentrar no centro, sobre todo dentro do Cantón da Leña, Praza da Rosalía e a Alameda Valle Inclán, non por Valle Inclán en sí, sino porque está Castelao e está Manuel Antonio Preto. Vale, vamos facer un circuito. Toda a programación ao completo pode consultarse a través da web do Concello www.apobra.gal ou nas súas redes sociais. Bueno, entradas esgotadas. Apenas unhas horas despois de sair á venda, a totalidade dos tickets para asistir ao xantar da terceira idade de Ribeira esgotáronse. En total, 900 entradas. Dende o Concello valoran moi positivamente o éxito da venda de entradas pro encontro de maiores que se levará a cabo vindeiro 10 de maio no Polideportivo da Fieiteira. Dende o Concello sinalan ademais que as entradas están numeradas, son persoais e intransferibles, indicando cada unha delas a mesa asignada. Tamén lembran dende o Concello que pro acceso ese día ao evento será imprescindible amosar a entrada ao persoal encargado, así como, de ser o caso, acreditar a identidade. Máis cousas, Pollo ultima os preparativos para unha nova edición do Día de Colón. Será o 8 e o 9 de maio, cunha fin de semana dirixida a divulgar a tese do Colón galego, enchendo con barro de ambientación e todo tipo de actividades. Tamén xa coñecemos quen será o pregoeiro este ano. A apertura da festa correrá a cargo de Mundo Honores, veciño de San Salvador, recoñecendo a súa implicación dende os inicios deste evento. Historia, cultura e lecer encherán as rúas de Combarro na fin de semana do 8 e 9 de maio. Celebrarase a 12ª edición do Día de Colón. O que queremos é que non sexa unha festa máis, é unha festa cunha intención divulgativa, unha festa coa intención de promover esa teoría do Colón galego, do Corón de Porto Santo e, sobre todo, pois que na actualidade se está falando de moitos estudios de ADN e demais e seguir eso, defendendo a relación que ten Colón con o noso Concello. Cunha completa programación, o Concello converterá Combarro nun escenario para reivindicar a teoría do Colón galego. Haberá actividades e espectáculos de ambientación medieval con música en directo, animación de rúa e mercado artesanal.
Durante o sábado, pois durante todo o día, tendremos animación na rúa, tendremos, en este caso tamén, a exhibición de cetrería, que hasta a última hora pois estaba pendiente e ao final pois acadou todos os permisos e autorizacións. Vai haber tamén unha xusta medieval. Ademais de ser unha festa divulgativa, o Concello tamén aposta polo Día de Colón para dinamizar a hostalería da zona de Combarro, unha estrategia que nos últimos anos resultou un éxito. A tradición, a cultura, a historia e tamén buscar a dinamización en temporada baixa do que é a hostelería, do que é o comercio do noso concello. É unha festa que cada ano está medrando. O ano pasado xa pois foi totalmente, en moitos dos locales colgaron o cartel xa de completo no que son as propias comidas. O Día de Colón comezará o venres 8 de maio coa chegada ás 7:30 da tarde da nao Santa María con Colón e a súa tripulación á Praza da Chousa. A continuación será a lectura do pregón a cargo de Mundo Nores, veciño de San Salvador, recoñecendo a súa implicación dende os inicios no evento. E antes de marchar, proposta deportiva, uns 360 rapaces de entre 6 e 12 anos participarán este sábado en Ribadumia na segunda regata da Liga Provincial que organiza o Club Náutico Muiño. A proba reunirá 21 clubs de Pontevedra na contorna da Ponte de Barrantes. O Club Náutico Muiño de Ribadumia será este sábado anfitrión da segunda regata da Liga Provincial de Pontevedra. A cita reunirá no Umia uns 360 rapaces de 21 clubs da provincia. 360 rapaces, estamos falando de edades de 6 anos aos 12, creo. Este ano incorporaronse as categorías infantiles, estamos aí sobre os 360. Da casa participarán 35 rapaces e rapazas nunha aposta do Muiño por incentivar o deporte de base e fomentar a actividade deportiva entre os máis pequenos. Aproveitando un pouquiño o enclave que temos ali abaixo, darlle un pouquiño tamén de premio aos nosos máis pequenos, que como sabedes tamén nesta Liga Provincial, que non sei, van máis de 10 anos tal, sempre fomos referencia na canteira, de feito as 3 últimas edicións da Liga Provincial pois a gañamos. A proba disputarase na contorna da Ponte de Barrantes, que reúne as condicións axeitadas para a modalidade e as idades dos participantes. Esperemos que sexa un éxito de participación, sobre todo nestas idades. O máis importante que os cativos o pase ben, que o disfruten. A zona da desembocadura, o preto da desembocadura do río, pois espectacular para desenrolar estas categorías, unha seguridade dunha lámina de auga en perfectas condicións. O Concello de Ribadumia colabora con esta regata. O alcalde destaca que máis alá da parte deportiva, a cita é un gran reclamo para as familias. Que disfruten do río Umia, que disfruten desta paraxe, de todo o entorno e de todo o patrimonio que temos, que para nós é moi importante. A parte, o Concello de Ribadumia trata de vincular, para nós iso sí é importante, o turismo e o deporte. E creo que estes eventos sirven precisamente para reforzar o turismo e tamén o deporte. Por lo tanto, sempre apostamos moito por elo. Con esta proba tamén colabora a Xunta e a Deputación de Pontevedra a través do noso club. Dimos unha volta ás escolas deportivas que tiñamos, agora son o noso club, e dentro dese proxecto pois están as regatas de piragüismo, non? Porque creemos firmemente que o deporte base é fundamental. Para a Xunta de Galicia o deporte é a mellor maneira de ocio e tamén é a mellor receita saudable. Para Levins e Benxamín o percorrido será de 1.500 metros, mentres que os infantís percorrerán 3 kilómetros. A competición botará a andar a partir das 3:30 da tarde. Pois así rematamos, pero seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.